ta, tara, ta, ta, ta. Como me gusta cantar, Tara, tira, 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 ta, ta. Viña no coche e pegouseme esa canción. Na, na, ni, na, ni, na, ni, na, ni, na, na, na. Moi bons días, familia, que tal? Espero que estou lavando nas mãos un chouquichiño que o de sempre. Hai que ter sempre limpeza nas nosas cociñas, que é moi importante. Ademais, se queremos tratar con moita nobreza o produto que teremos hoxe, o primeiro que tens que ter unhas mans ben limpas, claro que sí. Que tal? Como estamos? Como me diciche hoxe? Se tes un día como a min, estás de sorte. Hoxe estou pletórico. Pletórico porque fun a entrenar, fun a arranxar uns papéis tamén que me tocaba, que non me gusta nada, que xa o sabedes. Non sei, hai veces que digo, entrenar pola mañá non me gusta nada, pero outras veces entendo que cando entreno pola mañá é como tomar 3 ou 4 cafés seguidos. Veño-me arriba increíblemente, así que facedeme caso. Se podedes levantar media oriña antes para mover ese pandeiro, inda que sexa na casa, ou dar un paseo, con frío, tamén está ben. Outro día lía que o frío era un precursor da melatonina, que é esta para dormir ben e tal. Despois falo con Lidia a ver se que colle frío para que durma mellor. Veña, o que imos facer é presentar unha receita hoxe de fideuá negra con choco, vale? Choco e mexillós. E vais facer despois un alioli así medio verdosiño para que ese toque de allo que tanto nos gusta a todos que a fideuá acabe de remexer o noso conxunto. Por lo tanto, presentamos ingredientes e empezamos a cociñar. Veña, temos por aquí un poquinho de caldo de peixe. Vale, temos tamén aquí unha boa amada de perexil, temos ese choco limpo, agora falaremos, está bastante ben de precio, dixe, mai para aquí, van a ser luriñas, pero así foron. Temos un limón, temos ovo, temos por aquí tinta, vale, de lura, neste caso, porque compreina. De feito, non é tinta de lura, chamanlle así, pero realmente é tinta, vale? Porque a veces compro feita e xa está, porque non collo a outra, porque se tes un destes que xa ben limpa, non vas ter a bolsiña da melva nin nada. Temos allo, temos tamén por aquí un pouco de tomate, temos allo porro, hoxe non vou empregar cebola, temos mexillós e, por suposto, os fideos, neste caso pequenos, do cero, cabelín, para facer unha auténtica fideuá. Fideuá, estaba agora recordando os meus tempos xoven na Coruña. Fai moito. Xa estamos, que a tipa sempre se mete comigo, pero se son un rapaz, Lidia, moi bons días, que tal? Bos días. Como estás? Moi ben. Ben, hoxe eu traio unha receita das que me encantan. É unha cousa que antes, cando era un pouco máis cativo, vía o arroz ou a fideuá negra, dicía, a máis, ainda pinta algo os dentes mentre estás comendo, depende tamén. Os dentes e outras cousas, os veces tamén. Xa sei por onde vas, despois sei que nos falamos diso, vale? Pero, dicía, non me vai gustar nada. Encántame. Non sei por qué, pero tamén a remexida dese alioli final con ese sabor a allo é unha cousa espectacular. E hoxe imos facer unha fideuá, de verdad, é unha fideuá que todo o mundo pode facer na casa está, creo que, optimizada para que un tipo, mirando para arriba, escoitando a radio, lendo un libro, sepa capaz de facer unha fideuá destas. É sinxela de todo, tendo as 4 cousas. En este caso, teño tamén un pouquichiño de tinta, vale? E digo tinta porque realmente non é tinta, é algo comercial que se collen que tal, fan a eles. Sí que hai unha cousa, non te podes pasar moito ca tinta porque podes chegar a ser tóxica, parece ser, se te pasas de cantidade. Moita cantidade. Se te pasas de cantidade, pero neste caso, se colles destas de que ven en sobreciños, hai moita xente que xa coñecerá, se non a coñeces, vala a ver, preguntas no súper, oi, un pouco de tinta desta negra onde hai para facer un arroz negro, unha fideuá, e a dancha de contado, vale? Así que, o que imos facer é o seguinte, imos empezar cun rustrido. É o máis complicado da receita, o rustrido, vale? Porque precisa tempo, o demais, boa. Boa por qué? Porque hai varios trucos neste caso. É unha cousa que vos quero contar e que me parece bastante interesante, vale? Cando fas unha fideuá, cando fas un arroz, falamos moitas veces de que o importante é que ese rustrido este moi sequiño. Que estea seco non é outra cousa que estés ben atento, que teña algo de lume e que pase tempo. Ao final é o que pasa. Porque a nosa fideuá hoxe, con ese fideo fino que é do número 0, que moitas veces di, pero a fideuá non é do chollo gordo que ten un burato no medio. Sí, pon fideuá ao paquete, pero a mí non me gusta nada para fideuá. Gusta ademais para guisos. Que somos moi partidarios de levar a contraria. Sí, os dous, ademais, pero non é... Eu escoita, se vou por aí, e falei con alicantinos, con valencianos, con tal, e todos din o mesmo, que hai algunha parte
na que sí que se emprega ese fideo, pero que non é a mayoritaria, que normalmente é o do 2 ou do 0. Neste caso, o do 0 ou do 2 leva menos tempo, esta en 4 minutos está feita. 4 minutos, é dicir, falamos moitas veces, hai que ter un rustrido, veña, imos empezar con el. Pero fala moitas veces Lidia, se tes un boa parte de rustrido feita, e a tes nunha cacholiña no congelador, sácalo o día anterior un pouco de rustrido xa feito, vale? Tes, por lo tanto, nin que poñer cebola agora, nin agora que vai ser o allo porro e o allo e tal. Non tes nada máis que meter. Despois tes o fideo, que tes que tostalo un minuto. Tes un pouco de materia. Neste caso, hoxe temos choco, podría ser lura, pero poderían ser champiñóns, vale? Facer unha fideuá vexetal, vale? E tes unha fideuá vexetal cun pouco de tal, en 10 minutos, 15, marchas unha fideuá. En serio, mirad isto, xa veredes. Aceitiño para aquí. Veña, un chisco de aceite porque vou facer eu hoxe e non empregar cebola, vale? Que casi sempre emprego unha cebola para cociñar e dixen eu, non, pois hoxe vai allo e o allo porro, collemo allo porro por ali. E polo tanto, o que imos facer é para que vos vexades como vai, pero isto podría estar perfectamente posto xa, vale? Deixame coller un cunquiño destes. Vai levar algo de tomate, para seguir afiando no tema dos tempos e da xente que ten na casa que di, que claro, eso, e o sabedora que é, por certo, da fideuá, imos empregar un pouco de tomate natural, que imos relar e que imos botar aí, que imos deshumificar totalmente, vale? Para facer ese rustrido ben seco, como falábamos, pero que poderíamos empregar, como dicimos moitas veces, outro tipo de tomate. E podería ir sen tomate, vale? Veña, que falamos moitas veces que non é cuestión de tempo, sino é cuestión de recursos, neste caso de ideas, non? Sí, porque claramente. Ao final é algo que non se che ocorre porque non tes ese recurso. E os recursos apréndense, pois, traballando neles, non? Bueno, traballando, poñendo, armar unha masa. Mira, hai unha cousa que eu sempre vixo, e dicía meu avó, en paz descanse, dicía, tes que te equivocar, pero para equivocar hai que facer. Entón, ti fas, equivocas. O que non fai non se equivoca. Non, ojo, a mí nunca me cago un prato, claro que non che caeu, nunca o colliche, espabila, como que non che vai caer? Claro que che cae, cae a todo mundo. A mí, eu rompín, non son moito de romper, pero tamén rompo. E tamén queimo rustridos, vou mirando para outro lado, tamén queimo cousas. Pásame, xente pensa que son perfecto, Lidia, pero non son. Ti crees eso? Eu creo. Digo, que ben cociñas, que ben tal. Eu tamén queimo cousas. Acordadevos, mirade, cruz, aquí, vamos a darlle un pouco de auga. E empezamos xa con ese aceitiño que empeza a coller un pouco de calor maravilloso. Viña, facemos a cousa tal que así. Imos facer outra cousa tamén ben bonita, para os preguiceiros, vale? Isto é moi bo. Os preguiceiros din, é que claro, xa ter que pelar tanta historia, ter que relar e cortar a verduriña tan bonita. Mira o que facemos hoxe, Lidia. Senón unha picadora, Unha picadora, vale? Ou en grosso, como imos facer nós, mirade. Facemos unha rebanda así e eu vou directamente desta maneira. Che, quieto aí. Por qué? Porque hoxe vou triturar absolutamente todo. Non creo que me quenza demasiado ese aceite tampouco, vale? Cuidado aí. Unha cousa que falamos sempre para integrar novas receitas, ao final require planificación. A xente que improvisa cada día o que vai comer nunca vai incluir novas receitas. Depende do creativo que sexas. A xente que non ten hábito, claro. A xente que quere integrar novos recursos, non? Que non sabe improvisar, ao final o que xa coñece. Por eso que isto sí que require un mínimo de planificación. Pois facer unha planificación semanal axúdanos moito a probar novas receitas e que esas receitas xa queden integradas nos nosos recursos. É a forma de abrir o abanico de opcións. E apuntar, moitas veces, que agora tanto móvil, a veces eu son antitecnología, de verdad. Digocho en serio. Mira que emprego, o móvil... É analógico. Como tal, pero en serio, son boomer. Ao final, vas ter razón que me dixen chamácheme vello, e son vello. Son un boomer. E que lle vou facer? Pero por que digo isto? Porque... cando estamos afeitos a tanto móvil, notas de voz e historias, isto colles un lápiz ou un bolígrafo, dos de toda a vida, vale? E de repente, tranquilamente, o que faz é poñer na túa carpetiña, no teu libretiña, as anotacións, fideuá con 4 notas, miña nai natei as receitas a boli, unha letra así acostada, que eras de antes. Mira, a letra caligráfica esta, como unha P, un refrigerante, non sei se unha P, unha F ou que carato tal, pero bueno, eu entendo. Encántame ver as receitas escritas a man. E con papel casi amarelo. Con papel así amarelo. Sí, tal cual. E con ese ulido. Pois a min, dende aquí, ponte a escribir, deixa de facer fotos a pantalla, non sei que tal, e ponte a facer unha historia que xa ves como che mola. Mira, por que non me pelas un par de allos, que os outros dous
van para o alioli. Porque hoxe vou facer un alioli increíble, que temos ao Davizo, que aguanta a cámara esta principal, que é un musculitos, pero gusta o allo. Eu non sei se nacería en Transilvania o tipo este, porque claro, tanto allo, tanta historia, non sei como vai. Mira, despois outra cousa que é importante para estas receitas. Lo que che dicía, se tes isto, que falamos algunha vez tamén de salmorreta, que lle chaman os alicantinos, que é con esa ñora, que xa fixemos no programa, con moito allo, con algo de perexil, tamén valería, vale? Nós o que facemos de seguido é saber que o complicado da receita é facer o rustrido, e por eso o primeiro que dixen hoxe é ten rustridos feitos do fin de semana ou do xoves, que hai xente que traballa o fin de semana e de repente o que ten libre é un luns ou calquer cousa, tamén me vale. Veña, seguimos aquí torrando un pouco, que vaya collendo algo de cor, perfecto, e se me faz unha cousa xa eres unha maravilla, que é relar esos tomates, que eu engancho. E quero que me contes un pouco, eu, despois de saber que a fideuá, isto faime moita gracia, e vai facer gracia a ti tamén. Estaba lendo sobre historias de como naceu a fideuá, non? Mirando tal. Moitas veces, bueno, din que son platos moi humildes, é verdad, é pasta, que da familia do arroz. Cando falamos un pouco, pois como se fai, é moi parecido, que pasa que un pouco desta maneira, como 3-4 minutos o arroz é un pouco máis, e hai que dar un pouco tino co punto tamén, pero ao final non deixa de ser algo moi parecido. Pero parece ser que isto era un barco que iba no litoral pescando polas medianías, o sea, polo preto da costa, e comían no barco. E o capitán gustáballe tanto arroz, vale? Que de repente a tripulación moitas veces quedaba sen comer ou comía pouco. E o cociñeiro un día dixo, vou botar fideuá, a ver se come menos o capitán. E que aí naceu a fideuá. Ti dime se non inventa a xente unha cantidad de cousas só. Eu sería lambón, o capitán era un lambón como a min, ou que? Ti crees estas historias, cando a xente fala, hai que inventar de todo. Eu son bastante escéptica en xeral. Bueno, eso xa sabe, pero... Poño en cuarentena información. Todo. Tamén me vale. Pero, mira, agora que falas da pasta, sabes que moita xente te soluciona todo dicindo eso quita pasta e o arroz. Sí, as dietas, sí, quita pasta e arroz e xa saúde pa diante, non? Solucionas todo, sí, non? Bueno, pois non é así tampouco. Moitas veces hai moita xente que lle escapa a pasta e o arroz, non? Neste caso estamos a falar da pasta. Igual, quizáis máis a pasta incluso, non? Sí. Pensando, non, é que a pasta engorda, mellor comer menos, mellor quítome da pasta. Bueno, vale. Non vou falar da pasta especialmente, sino que non existen, a ver se metemos na cabeza isto, non existen nin alimentos que engorden, nin alimentos que adelgacen. E se existisen, non sería motivo para consumilos ou deixar de consumilos como cambia o corpo. Aí estamos. Vale? Por que? Hai alimentos que son máis enerxéticos e que teñen mellor valor nutricional, que nos aportan máis saúde, non? Vale. Ao final, un alimento máis enerxético tamén nos vai a dar máis sensación de saciedade. Se ao final estamos autorregulados, comemos a modo, non? Esa comida leva verduras, quero dicir, temos hábitos saudables, pois estamos facendo todo o que podemos pola nosa saúde. Hai moitos factores da saúde, falamos moitas veces, que non podemos controlar. Pensar que o peso é algo que temos que controlar, que está baixo o noso control, xa é unha falacia. Porque o peso influi moitísimos factores que non están baixo o noso control. O sea, tendes a dicilo moitas veces, pero creo que hai que dicilo todos os días. Porque vexo moita historia que tal. Porque a veces o de repetir o conto non. Aquí hai moita materia que hai que traballar con iso. Porque outro día, que falache metí algunha vez de que xente que tiña pois algún traumiña ou tal, ou que tiña así problemas ca comida, de comentarios, e xustamente estaba eu cos meus sobrinhos no parque, e de repente escoitaba a unha boa dicirlle, pero nada, deixa de comer, xa, estaba metendo todo o rato, come, como e dixen eu, ese rapaz vai quedar tolo, porque non estaba comendo, enchufáballe a mazá como se fora un pavo para facer un foie destes, pum, eu decía, meu coche, non máis. Sabes que escoitei outro día unha boa, unha neta que debía ter a rapaza non máis de 5 anos, estaba no súper, estaba a comer, non sei, un 12, non me acordo que era, un 12 algo, estaba dicindo, estás comendo eso, vas a engordar. Varias veces, vas a engordar a unha nena de 5 anos. Ti porque traballas neso estás moi adiante. Claro, a min expertaseme aí. Claro, bueno, ti porque xa traballas deso estás na alerta. Pero eu, por exemplo, non me metí en casa, señora, non meto na vida dos demais, xa veres, pero estaba mirando, estaba a rapaciña, medio tal, intentando xogar cos rapaces, e pouco lle falteo abrir a boca e meter a maza, ten que masticar. Eu dicía, joa, macho, parece un pavo. En serio, que me quedou así con eso. Mirad o que temos por aquí, un segundo de nada. Dixe que poderíamos empregar calquer outro tomate, pero agora xa temos a nosa base do rustrido a facer. Ten que consumir bastante. Polo tanto, aquí hai varias cousas que nos van a meter no miolo. Unha é ter o caldo
quente. Hoxe imos facer unha peculiaridade co caldo, xa veredes como vai ir a historia. E imos facer tamén outra cousa que é abrir os mexillós. Polo tanto, mirade, cousa importante, o caldo vai para aquí. Mira, eu teño máis ou menos medio litro. Vou falar un pouco de cantidades, que isto é importante, porque como ten que reducir un pouco, vamos facer tal. Deixeme un pouco, un momento o fideo, porfa. Mira, o fideo, cando falamos de cabelín ou de número 0, falamos disto. Pabliño, ven aquí, camao, que eu xa sei que despois morras a miñoca, pero creo que o vexa a xente. Vale, temos esta cousa aquí. Esta cousa é o fideo máis pequeno que podemos encontrar no mercado, vale? Hai diferentes marcas e tal, pero, bueno, fideo do 0. Neste caso, este fideo, xa che dixen que en 3-4 minutos está feito. E precisa de caldo unha parte e media, como moito, vale? Non precisa máis, para que despois quede ben punky, pónselle un poquinho un pano por riba ou calquer historia para que tal flirtea. Polo tanto, esta cantidade é unha e media xusta, vale? Medio litro para estes 250 gramos, máis ou menos, de fideos. Non vos, por certo, non vos metades a este fideo, ten un volumen, e un fideo do número 3 ten outro volumen, e o mesmo 250 gramos non abultan o mesmo recipiente, vale? Importante. Neste caso, eu o que fago por aquí, imos encender ese lume e imos botar ese caldiño enteiro. Exactamente aí. Neste caldiño, hemos esperar un anaco a que quenza, vale? E cando quence, imos botarlle o noso remexido. Mirade, isto que está por aquí. Pero vamos esperar a que quenza. Polo tanto, vou poñer unha tapiña. Veña, esta tapiña ben bonita. E se me colles os mexillós, maravilloso tamén. Porque os mexillós van ir aquí. Mira. Para dentro. Os mexillóns xa sabedes como vai o historio. Van, mexillón a máis está perfectamente limpio, ainda está vivo, movíase fai un pouco. É unha auténtica maravilla, produto económico e produto que dá un sabor espectacular. Polo tanto, o que fago eu é, primeiro mover o meu rustrido que empeza xa a secar, pero ahora o truco é pouco a pouco e que vaya tranquilamente facendo miúdo, que quede ben pochado para despois trituralo e metelo todo perfectamente seco. E aquí o que facemos é o seguinte, botarlle lume tamén, eu miro como afío. Botarlle lume tamén e esperar directamente a que abra o vapor. Recordade que o mexillón, según abre, empeza a ferver, xa empezan a facer todos pam, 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 parecen pipas, ves o laranxiña por medio da tapa e témolo feito tamén. Polo tanto, imos esperar un anaquiño a que isto se abra perfectamente, que son 3-4 minutos, despois rescataremos o tal, pero tamén outros 10 minutos calculo eu que teremos isto, deixamos que encele o caudo, poñemos isto no seu sitio, isto tamén deshumificado e seguimos ca receita. Vale, chisquirichasqui e seguimos, veña. Este punto é imprescindible facelo ben, porque hai que tostar, pero non queimar. Mira que dicimos veces estas cousas, pero é certo. E despois, xente, pero é unha vida, tostei o fideo e vai, saime igual. Non sabe igual, non? Igual non, biches como cando probas unha cousa despois de non, igual non. Mira, o que estamos a facer é darlle un toque de crocancia, vale? Ten un toque de crocancia que ademais despois queda moito mellor aquí e no sabor tamén se ve. Pero, mira que se empezan a poñer agora, compañeiros, dende arriba, que se empezan a poñer loiros, moi loiriños polas beiras tamén. Hai que ter cuidado e remexer durante todo o rato. A veces facémolo no forno, pero neste caso, como é o pequeno de todo, a min no forno teño que estar así mirando para el todo o rato que senón queimanseme. Entón, desta maneira, teño, mira, isto xa está fervendo tamén, e témolo fora. Desta maneira, controlo moitísimo máis. Aí che vai, agora sí. Tengo ese tostadiño, non? E mira como ule, ó. É que encantan este cheiro. É que é maravilloso. É como... Maravilloso, en serio. É como pan... non sei. Como codia de pan así tostadiña. Mira. Eso é. Os cociñeiros non sou eu solo, O de mira, moito o facemos, de verdad, moito. Mira, que eu digo, que parco tonto. Xa sabe que xa vai mirar o tipo, non? Que, por certo, voltando ao tema de antes, sí. Se alguén vos dá unha solución fácil a algo complexo, tipo, isto se soluciona quitando pasta e arroz, aínda que sexa un profesional da saúde, e vaya con bata blanca, poñede a información en cuarentena. Non hai ningún problema de saúde ou que non sexa de saúde que se solucione con 2 cambios na alimentación ou incluindo 1 ou 2 alimentos. 100% seguro, ademais, porque senón estaría rico que soubera ese método, senón xa estaría todo o mundo na súa historia. Bueno, con esta historia, que estas son cosas tamén boas, temos ese fideo tostado, vale? E por aquí, este caldo, cólleme
estaba aquí, ó, que xa cho pedín antes. Mira o que imos facer, que non quería que a xente deixara de velo. Vou coller unha destas e unha destas. O que vou facer eu é algo tan xinxelo como neste caldo, que xa estaba, máis ou menos, e se apago este lume moito mellor. Vale, este caldo que xa estaba no seu sitio, botarlle a tinta, vale? Neste caso son 2 sobres. Isto como todo, o color, depende, máis sobres, máis color ten. A mí gustame que quede negro, non son dos que me gustan os grises. Xa sabemos, xa sabemos. Pero mira, sabemos que se tomamos tinta pódenos cambiar a cor das feces. Sí, cuidado, que se por aí en baixo salto do negro, non pasa nada, é normal. Bueno, é normal o día que comemos tinta de... Ben, porque eso vai ca sangue tamén, verdad? Dilla Por eso digo, isto é algo temporal. Pero, sin outras circunstancias, sin comer nada, no, que xustifique que as veces sexan máis escuras ou negras do normal, isto sí que hai que comentalo no noso centro de saúde. Vale. Porque pode indicar que hai trazas de sangue, no? Se a sangue ven do trato digestivo máis alto, ou estar sangue xa digerida queda como máis escura. Vale. Se é sangre que corresponde ao último tramo digestivo recto, pois, por exemplo, un hemorroide ou algo así como máis do tramo final, xa é máis vermella. Vale. Pero bueno, eso sí que temos que revisar. Interesante, polo menos interesante, vale. Temos o caldo negriño de todo. Cousas agora. Lume, de novo a miña tarteira. Se vedes a tarteira está limpa, pero é a mesma. Eu paso unha servilleta e tiro millas, ainda tengo un pouco de graxa. Por qué? Porque o que fixemos é ese rustrido, ben sequiño, trituralo. E agora teño todo o que tiña que ter. Pero primeiro de todo, con isto ben quente, porque se vai tal, cólleme a táboa do peixe, porfa. Mira o que imos facendo. Agora chega o momento que vos dixen, se tes todas estas elaboracións feitas, que estos son 2 minutos, se tiveras isto feito, e isto que é 1 minuto tamén, que están aberto, o caldo, vale? Dos mexillóns está aí. Tamén vamos a empregar un pouquiño de caldo, un par de culleradas, por eso do sal, e porque isto dá unha salinidade e un toque de iodo maravilloso que a min encántame. O que vou facer é o seguinte, rapidamente, coller este choco que vos dixen antes, que é algo importante, vale? Hai veces que encontramos choco da ría, ben coloradiño, ben fresquiño, que ainda se moven, esos, non sei como se chaman, crematóforos, creo que se chaman os da pel, que van cambiando, vale? Cromatóforos, creo que se chaman. Bueno, pero se non, se me estou inventando, perdoade na casa, vale? Non pasa nada. Tuneamos palabras, xa sabemos. A min encántame inventar. Vou facer así, para que así non me corte, mira. Así, e vou facer uns cachiños pequenos, bueno, moi listo non son, vale? Vou facer uns cachiños pequenos. Por qué? Porque desta maneira, agora, primeiro, teño de bocado. Para a xente que pense que isto é unha cousa sinxela de facer, non, é o seguinte, é super agradecida. Déxame aquí facer nestes chollos. Sabes que a min dame un pouco de grima cortar o choco a veces. Se está así, porque dá como esa textura, dame un pouco de... É unha textura particular, sí. Non, penso que vou coller un dedo. A veces, non sei por qué. Con choco, con outras cousas non. Con outras cousas non, nin de coña, porque parece que me esvara. Mirad aquí. Lume, a cachón, non hai aceite. Pa dentro. Xa verás que son tan increíble. E como me gusta a min o choco, macho. Como me gusta a min. Veña, todo pa dentro, vale? Cólleme tamén as cabeciñas, ó. Métemo aquí, porfa. Eso é. Pono aquí, exactamente, ímonos cortar. Esto tamén, grazas, Lidia. Veña, facemos unha cousa tal que así. Cortamos pequeniño tamén estas cabeciñas. Ves como que me queres varar? E digo, ui, onde vas? Non te me queras mover demais, non? É como que non quero controlar a historia, pero isto sí, controlo eu. Mira, aí che vai, todo pa dentro, con ese lume forte. Imaginade que agora, como dicía antes, que tedes todo feito, vale? Se tedes todo feito, onde vou con isto? Se tedes todo feito, isto vai así, mirade. Chisco de aceite agora. E empezamos a mover. Este momento no que o calor está xa tostando na sepia é un momento increíble e maravilloso. E como vos dixen, por eso digo que isto é nun segundo facelo todo, agora o máis importante é non pasarnos de cocción para que quede ben tenro, porque sabedes que temos dúas partes de cocción, unha pequena e outra moi longa, sobre todo nos cefalópodos, no pulpo non, ese non hai que o quite, ese hai que cocelo un bo rato, vale? Pois agora que temos isto aquí feito, mira, vai así, tal que así, isto para aquí, vale? Unha, e dúas, e outro, sóbrame para outro día, vale? Perfecto tamén. Collemos e empezamos a remexer un pouco, sigue, ten un lume ben forte, e aquí, xunto con ese rustrido que simplemente levaba un pouco de tomate, un pouco de
como se chama, allo e allo porro, vale? Imos facer o seguinte, botar o noso fideiño. Mirade, aquí para dentro tamén. Mira se isto é sinxelo ou non. Para dentro, perfecto. E temos o caldo quente, vale? O caldo xa negriño e todo. Veña, fora iso por aí. Damos unha voltiña a isto. Mira como se empeza mal, Marta. Sería ideal se acompañamos este prato con un primer prato, unha guarnición vegetal. Especialmente se temos diabetes, vale? Pois, que podría ser? Unha ensalada que A mí encantan os canónicos con un pouco de aguacate, por exemplo. Encántame tal. Valeria? Perfecto. Vale, e uns amorodos, que moita xente non lle bota froitos vermellos ás ensaladas e a min encántame. Ten un toque ácido que lle queda moi ben. Por exemplo? Pois, por exemplo, váleme, gracias, porque eso gústame, Lidia, que vayamos complementando tamén as recetas que imos facendo. Perfecto, unha ensaladiña, xa temos de primeiro. E agora, como isto estaba quente, mira o que fago eu. Todo o caldo controlado, non? Ai, che vai. Que pintaza! Que pintaza, que pintaza temos aquí. Agora que ferva. Recordades que vos dixen que eran 3 minutos? Pois eso non é unha broma, son 3 minutos, nada máis e nada menos. E o que vou facer, eso sí, cólleme o caldiño, por favor, dese... Eso é, moitas gracias. Teño por aquí unha culler. Mirade, eso é. Bueno, aí cae un garfo, a veces caen as cousas tamén, non pasa nada, aí non pasa, nin por aí. Mirade, bautizo. Un momento de nada, con esos mexillóns que imos a empezar a pelar, vale? Pero o primeiro que fago é ese alioli, que todo o mundo sabe como se fai, si ou non? Mira, aí che vai. Isto por aquí. Se queremos máis, agora probamos un segundiño de sal. Pero neste caso, o que facemos é o seguinte. O de sempre, un ovo, rapidamente, metémolo aquí, vale? O viño para dentro. Collemos aceite, píllame un par de allos e pelo rapidamente, porfa. Aceite de oliva, neste caso... toque suaviño, pero con ben de sabor, vale? E facemos así. Botamos o noso historiete pa dentro. E por que lle chamaba eu alioli verde? Porque vai levar tamén, por suposto, un pouquichiño dese perexil. Pero o último de todo, primeiro imos bater todo. Por qué? Porque se bato isto queda verde verdoso de todo. Creo que queda como con tropezós. Nos o que facemos é allo. Mira como bule a nosa compañeira Lidia. Metemos isto tamén así. Damoslle unha boa remexida porque sei que non ten pepiñas, que xa estou mirando, é un limón dos vós, facemos un toque de limón increíble porque lle vai quedar moi ben a iso, outro allo ben petado, cuidado que saltou aí unha pingueira de aceite, e, por suposto, sal, vale? Ese sal para aquí, veña, témolo listo. Así que agora, collemos o noso diañete, mirade como eso empeza a facer das súas, estamos desde arriba, compañeiros, enseñade, porque dixenvos 3-4 minutos, aí está, vale, aí está. Facemos o seguinte, metemos por aquí, que xa teño collido xa o punto, e xa sabedes, bum, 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 aí vamos. Que colla ben de allo, un pouco de perexil por riba, ben de sabor, e un par de quenels ou puntiños, ou como que querades, con algo verde. Alioli feito e fideuá de sepia, casi express tamén. Chisquilichasqui, mexillóns por riba e a papar. Hoxe cociñamos fideuá negra de choco e mexillóns con alioli verde. Comezamos picando os dentes de allo e os porros para rustrir cun chisco de aceite. E de seguido incorporar os tomates relados, cociñando ata que reduza todo o seu líquido. Mentres, poñemos os mexillóns ao lume para que abran, ao mesmo tempo que quentamos o caldo para disolver a tinta do choco. Por outra banda, cortamos o choco en anacos pequenos para durar uns minutos e logo engadir o rustrido previamente triturado xunto cos fideos tostados, o caldo e o líquido da cocción dos mexillóns, cociñando uns 3-4 minutos para nos últimos intres engadir os mexillóns. Só queda facer un alioli verde, con ovo, allo, zume de limón, sal, perexil, aceite e triturar ata conseguir a textura desexada, para empratar e comezar a papar. Mamaíña do ceo, menuda fideuá acabamos de montar e hoxe non a temos negra, pero a fideuá si é. Mirade ese mexillón aí posto despois así como con moito cuidado. Ese alioli en puntos co toque de perexil e sobre todo ese choco con ese fideo ben de punta, punky, pa unha fideuá express, perfecta e saborosa como todo. No está, chevo. ¡Aburiño!